quero presentarlles a unha profesional nisto de gañar concursos, xa que hoxe falamos de concursos. Ela é Alba Mesa, ademais de actriz, tamén unha gran promesa da canción galega. Ricardo Pardo estivo con ela, e isto foi o que nos contou. Alba Mesa é unha xoven cantante de 24 anos, pero que ten unha... 23. 23 anos, pero que... Hai que restar anos sempre que se pode. Que ten unha longa trayectoria xa na televisión de Galicia. Comezaches moi noviña. Moi noviña, así, no 98. Foi no Tequele Tequele con Piñeiro. Bueno, foi unha experiencia maravillosa. Con que actuación te quedas das do Tequele Tequele? Co momento da final. A estrela infantil do Tequele do 98 non é outra que Alba Mesa de Lugo. Nora boa. Escúchame, quiero vivir contigo. E daí a Veo Veo Xacobeo, Sí. que tamén o gañamos. Recordo a relación con Teresa Raval moi con moita tendura, sabes, de que, vale, si eu era unha pequeniña, pero sentín que me trataba moi ben. Éxito da televisión de Galicia. Que recordas ese programa? Nas últimas fases, eu cos nervios paseino super mal. Recordo que na final eu levaba como 2 días sen poder comer, porque todo o que comía botaba, o sea, non podía comer. Algo de tu amor, fuiste tan real. Non te chegaba coa música, pasaches esta actriz. Tiña aí a espiniña da tele, foi genial. Ademais, a miña personaxe encantábame. Tamén había algo de que os Atlánticos, a orquestra, eu non cantaba, e a min eso gustábame. Sí, porque era como, vale, aquí vou separar un pouquiño que a Alba cantante da Alba actriz. Quizáis momentos como aquel que viviches en Luar, cando te deixaron cantar con Rocío Jurado. Yo te amo como el niño en su mañana, yo te amo como el hombre en su recuerdo, yo te amo. Creo que das experiencias como cantante máis grandes que tiven xamais. É un dos festivales máis importantes que hai en Galicia, o Landro. Pois sí. Que recordos tes? Pois eu recordo que fun ao Landro con moitísima emoción de estar ensaiando horas, de ter como moitas expectativas no Landro. Ay, María de la O. Alba ten unha meta, que é chegar a ser unha boa xornalista, ter un programa de televisión ou de radio e ali poder exercer como presentadora e tamén cantante. Pois son xornalista, levo xa 2 anos de xornalista. Decidida eres, polo menos. Sí, pero teño un problema, que gústame facer tantas cousas que a mí non me dá vida para facelas todas. Nos vamos a despedir de Alba Mesa a Alba Lago, pero antes vouche pedir, para despedir e coronala coa guinda perfecta, que me cantes un anaquiño de algo, do que ti queiras. Te docho o micro. Te quiero más que a mi vida, más que al aire que respiro y más que a la madre mía.